asustarse e van a baixar as orellas. Lume! Lume! Acaban con nós, trátanos peor que se fósemos animais. Temos que asaltar todos os castelos de Galicia, que non vai quedar pedra sobre pedra. Abaixo os fortalezas! Abaixo! Lume! Lume con o poder feudal! Derruba! ¡Asaltamos o castelo de Vimianzo! Vamos a acabar con todos estes nobles. ¿Cómo puede estar aquí tranquilos? Que están marchando. Máis leite do que poden darse, estánnos exprimindo máis que os tetos das nosas vacas. Lume! Vamos a acabar con a cabeza do lobo. Estamos nas terras onde antes estaba o Pazo de Altamira. Vamos a acabar cos moscosos de Altamira e vamos prenderlle lume a